can, perdón. Bueno, toca o momento do debate, entonces rogolles as persoas que interviron esta mañá que suban a mesa. Eu pero iso para aquel que non tiña ela as Pero quen se arregla? Modelo, pero as dúas marchan ben ou antes, porque se os por aí, non sei como falar. Entonces abrimos o turno de preguntas, cuestións, obxeccións, consideracións, etc. O que se lle rogo é que a brevidade, o sea, concreción, porque senón hai moita xente, entonces non se pode, digamos, que alargar moito as exposicións, co cual, senón, habería demasiadas persoas que quedarían sin intervir, non? Porque as dúas debemos levantala. Rogollos que digan o nome e a pregunta. Aquí. Boa tarde, chámome Juan Antonio Cañizo, son arqueólogo da Xunta de Galicia. Quería comentar un aspecto que aludiu Felipe Criado no seu relatorio, na parte final, que é a próxima aprobación do Plan Forestal de Galicia. Creo que é un momento crítico respecto a todo o que se está a comentar aquí, do que vai a suceder no futuro, o que está sucedendo xa, pero que vai a suceder no futuro coa aprobación dese plan. Eu, polo que puiden ler nese plan, a perspectiva cultural está totalmente obviada, é un aspecto importantísimo que figure nas súas diferentes variedades e perspectivas das que se ten falado aquí, especialmente na tutela do patrimonio cultural, que é o que máis me atinxe a min, pola miña profesión. Eu creo que non é exagerado dicir que as actividades que se están desenvolvendo no monte actualmente son as que máis destruen patrimonio arqueolóxico, o propio desenvolvemento dos lumes, como están sucedendo, pero tamén dos labores que se están realizando a posteriori polas administracións para reparar eses terreos tamén destruen patrimonio, é un aspecto importantísimo que é importante de alguna maneira que se recolla nese documento. Nese sentido, xa para rematar, eu demandaría do Consello da Cultura Galega como organismo asesor da Xunta de Galicia e creo que como unha conclusión que pode partir deste encontro que se faga un postulamento claro a prol da introducción desa perspectiva cultural e tamén de introducción de criterios e prácticas de xestión do monte que posibiliten protexer todo ese patrimonio. Sí, eu quería facerlle unha pregunta a Chiqui en este senso. Entendo entón a partir de, aunque dixen que non sabía, máis ou menos tiña esta impresión cando rematei precisamente con esta referencia a miña intervención. Entón, quero preguntarte a ti, que xa que interviches en este sentido, entendo polo que dis que o Plan Forestal non foi informado, non se lle solicitou información ás outras ramas da administración, empezando precisamente por Patrimonio Cultural e Arqueoloxía, que poderían terlo informado? Eu descoñezo, ainda que traballo dentro da Consellería de Cultura, descoñezo se existe un informe sectorial da Consellería de Cultura oficial xa emitido ou non. Sei que é un tema que se falou entre varios compañeiros da Xunta de Galicia e que se puso bastante importancia neste tema, pero descoñezo se ese informe está emitido. Eu creo que aínda está, digamos, este plan no período de trámite de información pública de recollemento de todos estes informes sectoriais. Ben é certo que é unha mala praxe da Xunta de Galicia que este tipo de documentos que teñen unha gran importancia territorial se sacan a información pública no período estival, o cal moitas veces se pasa todo o verán e non hai reacción tanto das administracións como de colectivos e outras, digamos, entidades da sociedade que teñen interese en
en facer referencia a este documento. Pero creo que aínda está aberto o prazo. Por iso tamén a demanda que lle fago ao Consello da Cultura Galega creo que é moi importante que se posicione respecto a este tema. Non sei se hai outra pregunta, pero un pouco nesta liña, así como no caso da Lei de Patrimonio Cultural, sí que pediúsenos un informe ao Consello da Cultura Galega, neste caso non, é dicir, non sei en que proceso está, porque non fomos solicitados para que se emita un informe neste sentido. Pero, bueno, eu creo que o que apuntas encaixa moi ben co que falaba Vanessa antes, non, desa ausencia. Neste caso, incluso máis, non quero utilizar o termo grave, pero a ausencia por unha parte desa parte máis inmaterial o que afecta ás persoas que viven ali e que forman parte do monte, senón tamén a outros aspectos que vai máis aló da parte económica ou dos novos usos do monte, non? Eu xa comentaba ao principio, desde esa percepción que tamén decía Iago de entender o territorio, a paisaxe, neste caso o monte, non só como un soporte de patrimonio, especificamente arqueolóxico de outro tipo, senón como patrimonio, non ter en conta esas dimensións, bueno, pois creo que non é o aceitado, non? Non podo opinar sobre esa lei ou ese plan porque non o coñezo. Entonces, sí que creo que, bueno, podemos recoller o guante, falalo, desde logo, no momento que teñamos acceso ao documento, intentar emitir un informe neste sentido, non? E esperar que se teña en conta. Perdona, Chiqui, é lei ou decreto? É un plan. Bueno, eu quería primeiro, chamome Elena, son medio politóloga, medio economista, economía aplicada, estou rematando a tese sobre, estou facendo a tese sobre o impacto social da eucaliptización, non? Dando unha perspectiva identitaria, sobre todo. Entón, eu quería lanzar unha pregunta aos poñentes desta mañá e tamén atreverme a compartir unha reflexión da que non teño unha resposta pechada, non? A pregunta é un pouco nesta época de impacto social, non? Nas que todos os proxectos que presentamos temos que justificalos engadindo como ese aspecto do impacto social e a necesidade de engadir medidas nos proxectos de investigación de transferencia do coñecemento. Pois a pregunta ven un pouco a ver como esa comprensión do pasado, non? Da que falabades todos, todas, como nos axuda a entender o presente, non? Que está claro que nos axuda a entendelo, valorar o noso patrimonio nos axuda a entender o presente, pero a min xúrdeme sempre a dúbida, non? De que xeito a investigación nos axuda a actuar en resolver ou contribuir a resolver temas así moi urxentes, non? Como o abandono do rural, como a loita contra o cambio climático ou como resolver esa grande dúbida da que a mí me falou por primeira vez Edelmiro López Iglesias, que virá mañá, de que o rural xa non é agrario, pero aínda non sabemos que outra cousa pode ser, non? Para a sociedade, falando en xeral. Entón, esa sería a pregunta, un pouco así, bastante aberta, e logo a reflexión que teño a raíz da tese, de ter entrevistado e falado con moitos propietarios forestais, sobre todo na Mariña Lucense, como que dá a sensación de que moitas veces, cando falamos do rural, estamos empregando categorías e nos referimos á realidade presente sendo moi pouco inclusivos ou inclusivas, non? Por exemplo, durante as palestras fun apuntando cousas que salían, conceptos como os neorrurais, non? Ou que falábase de medioambiental versus a realidade cotiá da xente, as necesidades da xente do rural, non? Tamén
durante as entrevistas que teño feito, por exemplo, os propietarios forestais vencellaban moito ecoloxismo con ser de esquerdas, non? Entón, a miña reflexión ven un pouco vencellada que eu creo que se queremos acadar un rural vivo, precisamos facer unha comunicación máis inclusiva, non? Ou seja, precisamos a xente que agora mesmo vive no eixo atlántico para que ese rural sexa vivo. Precisamos poder chegar a integrar sistemas nos que a cidade, o monte, o rural se relacionan entre sí, non? Me parece que iso, como que se queremos chegar a defender como sociedade, non? Un rural vivo... Sí, xa está, perdón. Temos que deixar e invitar a xente que non o coñece tanto a coñecelo, e para iso temos que definilo e presentalo dun xeito, creo que inclusivo, e temos que... E logo, esa é como a condición necesaria para poder imaginar outros posibles, non, no rural. Alguén quere... Unha consideración. Bueno, os obxectivos destas xornadas non son tan ambiciosos como para resolver todos os problemas do rural, non? Pero, bueno, aportar algo idea, non? Ao valor, o papel dos montes e a función que poden ter de cara á revitalización do rural, algo se poderá dicir, non? Con respecto á cuestión da transmisión de conocemento dos proxectos, eso, bueno, é unha cuestión xa de outro tipo, non? Moito máis complexa, porque os proxectos, eu teño dirixido moitos, ben sabido que sempre se vende, sobre todo os que somos de letras, temos que vender, non? Dicir, bueno, que aplicación ten iso? Claro que ten aplicación, porque o coñecemento en si mesmo xa é un ben, pero normalmente sempre se vende máis do que despois se consigue, non? E con respecto á cuestión de revitalización rural e o ser inclusivos, etc., eso, non sei que, claro, que Galicia, a visión de Vanessa é unha visión que eu comparto moito porque somos da mesma zona, non? E Galicia, pois, hoxe é o eixo atlántico. É o eixo atlántico. Para os partidos políticos é o eixo atlántico, prácticamente, non? Para todos, porque é onde están os votos. Sí, bueno, sobre esta cuestión, non sei se escoita. Escoitaseme eu. Vale, ahora sí. Sobre a cuestión inclusiva que dices da xente, hai un concepto que non sei, me parece que agora non se sigue desenvolvendo, pero nos censos do estudio do Instituto Nacional de Estadística, no último censo, non foi sino do 2011, hai un concepto que é de poboación vinculada, que precisamente o que fai é decir canta xente realmente se vive nas cidades, pero ten as súas orixes nas aldeas. Entón, hai unhas cifras que son moi grandes. Hai, por exemplo, porcentaxes en función do tamaño dos municipios nos que temos que hai un 300% da poboación, digamos, a ver se o explico correctamente, da poboación que hoxe está nos territorios rurais, nas aldeas, sigue habendo un vínculo con moita xente que hai no rural. Cando falamos de poboación vinculada, falamos de xente que mantén uns vínculos máis ou menos estables e continuados. É dicir, que van as fin de semana, que van en vacacións, que van en Semana Santa, manteñen un vínculo, dai o nome. Entón, hai nos municipios, me parece que eran por debaixo de 5.000 habitantes, que as porcentaxes están en torno ao 300%. É dicir, que hai moita máis xente, por exemplo, da miña aldea vivindo en Barcelona, da que aí seguimos. Vivindo en Barcelona que teñen vínculos. E moitas non, pero algunhas das propostas que se fan de cara a manter un rural vivo van por manter vivos eses vínculos con a poboación inmigrada, con esa poboación vinculada, pero de comprometela moito máis co territorio, de comprometela noutro xeito, non simplemente que veña aquí ás festas do mes de agosto, senón que manteña outro vínculo moito maior. E despois moita xente que está en sitios moi preto, porque en Galicia moita xente das cidades ten aldea e vai ali os fins de semana, e son moitas veces, cando se aposta pola diversificación do rural, a través do turismo, moitas veces fala de diversificación, falamos de gando vacún e turismo. O problema que ten aquí zonas de montaña é que non temos unha suficiente demanda de poboación nesas cidades
para crear esos fluxos de población que realmente xeneren dinamismo na actividade turística. É dicir, en Madrid sí que teñes moita cantidad de xente que lle pode dar dinamismo á serra que ten na súa contorna, pero as cidades que temos preto, Lugo, Coruña, Santiago, non hai unha demanda suficiente dese tipo de servicios, en parte porque é moitísima menos población da que vive en Madrid, pero en parte porque moita desa población tamén ten a súa aldea, entón non lle resulta interesante nin chamativo ir a territorios como San Carlos. Entón, como mantemos vivos esos territorios? Primeiro, parte por unha autoestima e unha concienciación importante da xente que aínda queda ali, por un compromiso coa xente que queda ali. E moitas veces a investigación ten que ir por facer estudios in situ, é dicir, os problemas dos Ancares teñen nomes e apelidos. Se facemos unha investigación con nomes e apelidos, grandes rasgos, entón podemos ter, digamos, un resultado en moitas investigacións realmente aplicables e que podan dar solucións a ese rural. Bueno, hai moitos exemplos, por exemplo, no tema de, non me quero estender moito, pero, por exemplo, co tema da poboación maior danse moitas subvencións para que a xente maior das aldeas se vaya por unha residencia. E se faz estudos e lle preguntas a xente non quere marchar das súas casas. Pois, por que non se dan axudas para que a xente, en lugar de ir ás residencias, quede nas casas? Por que non lle pagas a veciña do lado que fixo un curso de axuda sociosanitaria para que atenda a esa muller que ten aí ou a ese home neses servicios que necesita e paga ya ela e non estes dando esos cartos a multinacionales ou grandes empresas nunha residencia nas cidades. Pero todas estas cuestións eran moitos problemas de tipo legal, que tamén moitas veces das oficinas, desos gabinetes non se entenden. Daí tamén a necesidade dunha visión transversal do rural en moitas outras políticas. Como exemplo, xa remato, a lei de dependencia, con todo o avellentamento que hai no rural peninsular, non menciona ninguna soa vez territorio rural. A palabra rural non aparece. Entón, tamén hai unha carencia importante en moitas destas normativas, que non son transversais ao territorio. Teñen patróns urbanos, e non se poden aplicar un patrón urbano en moitos destes espazos. Vou deixar. Bos días. Chámome Claudio Quintillán, estou ligado á Organización Galega de Comunidades de Montes e tamén a un recén creado, que aínda non se difundiu, Instituto Galego sobre Terras Comunitarias, que saldrá nos vindeiros días. Quería falar sobre a cuestión do plano forestal, dicindo que o plano forestal de Galiza vai ser aprobado por decreto, esa fórmula falaban de si lei ou decreto, vai ser por decreto, pero o máis importante do proceso é que a Consellería de Cultura, por exemplo, non está presente en ninguna das vocalías das consellerías que hai. Hai un montón de vocalías, logo hai vocalías da administración, vocalías das empresas, dos sectores productivos, etc. Pero a Consellería de Cultura non está. Hai un vocal por cada universidade e ese dentro da composición que hai, non? E é certo que dentro do plano forestal, tanto anterior como este, a cuestión dos bens de interés cultural, que a maioría deles falamos de patrimonio arqueolóxico, entre outros, non? Pois están dentro dos montes veciñais e mancomún, tamén nos montes particulares, pero certo é que se atopan nun estado lamentable e que as medidas que impulsa, en este caso, o medio rural, pois non contempla para nada actuacións de protección de estos elementos, non? Por citar un caso e remato nada máis. As subvencións e as axudas que dá a Xunta de Galiza para limpeza, para desbroce, mellor desbroce que limpeza, desbroce de montes, para prevención de incendios, que os incendios vemos os danos que lle pode causar a estes elementos, pois resulta que, como teñen 200 metros de radio de protección, pois quedan excluídos, onde hai xacementos agrícolas, quedan excluídos de calquer tratamento de mellora de prevención de incendios forestais. O sea, desbrózase todo o entorno, pero ao chegar aos 200 metros do petrolifo, por exemplo, aí párase co cual ese elemento queda cheo de toxo, cheo de materiales, de eucaliptos ou do que sexa. Esa é unha cuestión importante, de aí redundando a importancia de que unha Consellería como de Cultura ou o Consello de Cultura Galega se pode indicarlles algo neste senso, que é fundamental. Ten que ir coaligado o traballo de medio rural da Consellería co das outras administracións, como está Medio Ambiente, pero tamén a de Cultura. Bueno, dende a miña opinión, penso que é moi importante que atendamos a exemplos de xestión de todo tipo, xestión rural, tanto
cando son errados ou como cando son exitosos. Por este motivo, pareceme moi interesante o exemplo que daba ao final da súa intervención Felipe Criado, sobre, el comentaba que en Irlanda souberon conxugar moi ben unha economía moderna, unha economía que chamou el do século XXI, tamén cos saberes tradicionais. Polo tanto, gustaríame se poderías ir un pouco máis alá nesta idea ou explicarnos un pouco máis cales son as principais diferenzas do modelo irlandés e o modelo... Ou, bueno, no medio do posible. Menuda pregunta. Fíxate, penso que a mellor forma de responder esta pregunta é voltándolle ao Consello da Cultura Galega que organiza unhas jornadas de comparación de estudos entre Galicia e Irlanda. Porque eu cada vez estou a pensar máis realmente na importancia estratégica que para este país, de verdade fixéramos unha reflexión e unha política sobre o noso posicionamento no futuro, a importancia estratégica que ten para Galicia o vínculo con Irlanda. Por moitísimas razóns que están máis aló das tradicionais, das convencionais, dos que teñen que ver cos antigos navegacións entre nós, coa chegada de irlandeses aquí, ou co colexio dos irlandeses en Santiago, etc. Non, é directamente por outra cousa, porque somos países atlánticos, moi semeos en moitísimos sentidos, e Irlanda vai camiño de ser o bastión inglés, é dicir, de lingua inglesa na Unión Europea despois do Brexit. E Irlanda, ao mesmo tempo, está facendo, hasta onde eu sei, unha política de modernización tecnolóxica, de modernización do país, que é tanto máis exitosa canto arraiga moi claramente nos valores tradicionais vernaculares e isto é a querencia, o amor polo campo, polo agro e polo que se fixo sempre. Entón, o que pasa é que creo, e a isto me sirve un pouco para respostar tamén a alguna cousa que decía antes Elena, intentaré facelo todo moi rápido. A pregunta básica da Elena está rondando aquí en todas as intervencións. Chamabas Elena, me parece, non? Que é como desde a investigación se poden resolver os problemas que temos. Eu non teño, como ninguén ten, respostas xenéricas e ni siquiera neste caso teño respostas concretas. Pero hai unha cousa que creo que sí se pode facer, que é un cambio de coordenadas que desde certo punto de vista eu detecto, por exemplo, en Irlanda. Parte do problema para respostar, para que a investigación sexa quen de poder solventar os problemas do presente, significa cambiar as coordenadas para, en vez de respostar a esas dúbidas desde un paso atrás, es decir, desde o pasado, intentar respostando sendo capaces de poñernos no futuro. Iso é algo, precisamente, que Irlanda está a facer moi ben, cando eles non negan as súas empresas agroalimentarias, por exemplo, non negan o feito obvio de que a industria agroalimentaria está cambiando, os patrós de comida están cambiando totalmente. Se poñen nese futuro hacia o que vamos, eso sí, cando están un paso máis adiante do presente, volven a ver, bueno, como podemos modernizar, como podemos actualizar todo o know-how que sempre tivemos, que tiveron nosos campesinos, noso sistema agrario, sabendo facer ben as cousas. Entón, beben no pasado para respostar ao futuro, situándose nunha situación que é allea a todo tipo de romanticismo, porque o problema moitas veces neste tipo de temática nos que estamos entrando é que as respostas son simplemente románticas. Intentamos parar o que é imparable, porque a sociedade está levando unha dinámica que, sendo pragmáticos, temos que saber que é imparable. Con isto non quero ser fatalista, quero dicir que precisamente o que temos que facer é dirixila, conducila. E para conducila, o que temos que facer é poñernos en que vai a pasar se o plan forestal galego se leva directamente a efectos. Entón, desde ese escenario, é como temos que ser capaces de respostar, e non sei como, porque a mí todos os exemplos que se me ocurren sobre eso teñen que ver cas miñas investigacións actuais, que están bastante lonxe do que estamos a falar aquí esta mañán, así que non podo presentalas. Pero se me ocurre que, evidentemente, poderíamos ser quen de respostar
a partir do escenario, que vai a pasar aquí? Víndonos a práctica, e para rematar, víndonos a un terreno moi práctico, me parece que a suxerencia que surdiu aquí de que as diferentes institucións, comenzando polo Consello, deberían de posicionarse respecto ao Plan Forestal Galego, non se pode deixar caer en saco roto. Na mirande parte dos países europeos, non digo en todos, porque sempre hai excepcións, pero na mirande parte dos países europeos, os temas da interacción entre patrimonio, particularmente patrimonio arqueolóxico, pero non só, e a actividade agraria e a actividade forestal están máis ou menos orientados. Unha importante parte do gigantesco financiamento que move a política agraria común está vencellada a actividades de aminoramento, de minimización dos riscos que os novos xeitos de produción agroforestal están empezando. En España isto non se coñece. En Galicia non se aplican nunca. Falamos da política agraria común e dos fondos PAC. E cando temos visto que os fondos PAC estén interactuando con estrategias políticas de cultura, de patrimonio, etc. Isto ten que acabar. E temos modelos para facelo. A Asociación Europea que presido eu ten un grupo de traballo sobre arqueoloxía e industrias agroforestais. E hai pautas e protocolos que se están a seguir constantemente. Nos parece que nos empeñamos en non seguirlas. E non as seguimos moitas veces porque miramos cara ao futuro con un romanticismo respecto a unha conservación do pasado que hoxe mostraron como é tan forte tanto nas intervencións de Federico como Vanessa, e a mellor o que temos que facer precisamente é superar ese romanticismo para ser quenes de mirar hacia o futuro poñéndonos un paso por diante da situación actual. Para poner un ejemplo ilustrativo, en realidad a miña intervención non terminou. Entendo perfectamente o debate sobre o romanticismo, entendo perfectamente o que di Elena do coñecemento, en tanto que coñecemento do proceso histórico é o problema do presente frente a ese coñecemento histórico. En todo caso, eu penso, en primeiro lugar, que a intervención de Iago xa daba a pista, non? O coñecemento sempre debe estar ao servicio do sistema da administración das leis pensadas como proceso para actuar, non para actuar únicamente en el sentido de conservar y congelar, no, sino para preservar. Voy a poner un ejemplo que procede directamente del arte contemporáneo de este momento, unha peza dun artista moi bo que se chama Rubén Santiago, que se está expoñendo na Galería Nordés en Santiago, e que fala dos montes de Mancomún e de como os montes de Mancomún son, nun momento dado, expropiados por intereses público-privados. Fala concretamente dun caso de Pontevedra de hai poucos anos. O Departamento Brilat do Exército Español sencillamente colleu ese monte de Mancomún para facer unha pequena guerra de Afganistán e logo poder mandar os soldados a Afganistán. Entre as cousas que fixeron ali, probando as bombas e demais, se cargaron unha mámoa que había nese monte de Mancomún e que toda a comunidade coñecía ben, pero estes soldados non coñecían. Bien, claro, temos o problema de pensar que a preservación deses montes de Mancomún só ten por obxectivo a conservación. Non ten por que ter a conservación. Os montes de Mancomún, como xa vimos aquí, son, dentro da historia da economía galega, un valor común. De feito, esta obra de Rubén Santiago se hace porque ahora, por fin, a comunidade pontevedresa da que falo recuperou ese monte, está outra vez a explotar para o beneficio común ese monte. Entón, quizáis sí que podemos, sin caer en romanticismos, ir articulando unha serie de leis que non supoñan sencillamente a conservación. O título da miña intervención do Homo Fugiens precisamente hacía referencia a unha esquizofrenia da arte contemporánea brutal, que é a esquizofrenia entre as estéticas, as filosofías e as artes da montaña como panorama conselado, bellísimo, salvaxe, naturaleza prístina, que, por certo, ten unha raíz incluso cristiana, por eso falaba do locus eremus, e, por outra banda, unhas artes que están a utilizar esas montañas, pero sen necesidade de caer no que pasa en Peñatrevinca, verdade?
É que todo é unha cuestión de medidas. Neste mundo, o que estamos a asistir é non a algo medido, sino en todos os casos que eu coñezo, extremo. É dicir, non sei se coñecedes, os vals que rodean Peña Trevinca están destrozados. Pan para hoxe, hambre para mañán. Pan para hoxe, hambre para mañán. É un tema económico. É a economía do futuro da que estamos a falar aquí. Porque, claro, as maquinarias a día de hoxe dos seres humanos non son as de fai 100 anos. Es que podemos acabar co Everest. Se nos peta. Estamos a facelo. Entón, claro, é o equilibrio, verdade? E as dinámicas da arte contemporánea, o curioso é que falan de estos conflictos. Rubén Santiago se posiciona moi claramente cara a unha visión pragmática, pero ao mesmo tempo comunal, e outros artistas, que non vou a mencionar agora, falan da paisaxe da montaña como unha foto conselada que quizáis sexa excesivo. Gracias. Mira, pues, moi rapidamente, por completar o que di Federico, porque efectivamente os montes de Mancomún son un exemplo estupendo deste cambio de perspectiva de mirar un tema desde o pasado ou desde o presente. Porque os montes de Mancomún, para moitos dos nosos xestores e políticos, siguen sendo unha aberración que chegou até aquí por culpa precisamente de que ao final a revolución burguesa nunca triunfou de todo en un país tal como Galiza. Entón, cando se ve desde simplemente o proceso histórico, parece que os montes de Mancomún é algo que son obsoleto, que son un deses arcanos que caracterizarían precisamente a identidade galega. Bueno, o certo que por un certo accidente que se pode explicar, Galicia ten chegado hasta este momento, me parece que non me equivoco se digo que é o país de Europa con maior cantidade de propiedade comunal. Eu creo que alguna vez se ha comentado isto aquí. Bueno, o que hai que ver é este feito desde o pasado mañán, xa non desde hoxe, senón desde o pasado mañán. E cando estamos a ver como dentro dos novos marcos das economías do coñecemento surden novas realidades as que chamamos economías de intangibles, economías colaborativas e cousas parecidas, de repente nos decatamos de que unha das grandes potencias innovadoras que ten Galicia é que somos aínda que en derreter unha cantidad de propiedade comunal que cando ven os suecos, os escandinavos, os noruegos, quedan alucinados porque pensan que poderíamos estar construindo para a economía do século XXI se a nosa realidade social de partida fora esta. É onde tens que cambiar de... un exemplo de como tens que cambiar de perspectiva. Seguramente o compañero que antes falou desde as comunidades o poderá decir mellor e poderá decir que seguramente isto non está a ocurrir, pero unha perspectiva que fixera de verdad, que convertiran as xentes totalmente activos, positivos, as comunidades de montes dentro de todos os procesos de transformación que están a ocurrir, empezando por o plan forestal, seguramente nos daría resposta a moitas das preguntas que estamos a facer. Sí, quería falar. Eu quero me afirmar, despois de escoitar o que estamos escoitando, e quero me informar de que, entendendo que o máis de valor de un monte veciñai é a súa forma de gestión e a especialización, evidentemente, é casi un recoñecemento, unha declaración de Vic dun monte veciñai. Esa declaración de Vic traería consigo a interpretar que esos valores de gestión comunitaria, de herdanza, esos valores de que é un proceso e, polo tanto, gestionas un proceso en función da súa evolución das técnicas de explotar, ou en este caso o monte. O sea que realmente é unha garantía, ademais de garantizar tamén a integridade patrimonial cultural do soporte, o sea, do territorio como tal. Entonces, a min acaban de darme unhas... Eu sabía que estaban co tema do forestal, non? Pero que non sabía que estaba tan adiantado. Por lo tanto, asómbrase no sentido de que, así como para outras nos piden informe, a isto non chegaron informe. De todas maneiras, poño aquí como unha realidade,
Perdón, como unha realidade. Perdón, podes deixarme terminar? Sí, pero de todas maneiras, as asociacións poden poñerse unha actitud proactiva e procurar que chegue a solicitude de facer ese informe, non? De solicitar ese informe como en outros casos que todos sabemos, non? E despois, tamén o Consello, sabedor xa desto, de forma proactiva e de oficio, pode tamén interesarse por este tema, non? Creo que comentabas que o prazo remata o 5 de outubro. Para sí, da exposición pública. Eu sí. Non se solicita a participación de Consellería de Cultura, nadie pide a Consellería de Cultura alegar ou participar no centro de pública. Teresa, tes aí. Isto quero decir que, ainda que a Consellería de Cultura non participe na redacción e elaboración dese instrumento, a Consellería de Cultura é un organismo que ten perfecta capacidade para participar de motu propio nos procedimentos de información e de participación que estén establecidos. Hai unha man pedida ali ao fondo. Ten que ver con este tema que estamos tratando? Desculpe. Non, o digo porque antes pedir a man era por puntualizar, pero se non, despois falo. Realmente, estou pensando que non. Son dúas cuestións moi puntuais. Unha delas é unha interpelación e outra simplemente unha pequena reflexión. Empezando pola reflexión, é para referirme a algo que dixo Federico sobre a obra de Uxío Noboneira, non? Eu que fixen un pequeno traballiño sobre a súa obra, que son un admirador da súa obra, creo que hai un erro sempre que se, digamos, unifica a súa creatividade nos eidos. Os eidos é unha obra magnífica, eu estudiei, insisto, bastante a fondo, pero Uxío Noboneira é unha figura poliédrica. Eu, xa que se están facendo ofertas, propostas desde a mesa de futuras xornadas, considerando que a figura de Uxío foi tratada hai 8 anos no Día das Letras Galegas, considero que podría ser oportuno que o Consello da Cultura Galega fixera algunha xornada un pouco rememorando esa figura e todas as súas creacións que, insisto, non foron só os eidos. Respecto a Vanessa, simplemente unha cuestión de tipo puntual. Estou vendo que está sonando moito o termo romanticismo, entón, eso fago eu a inducción de por onde van os tiros, non? Vamos a ver, eu, a idea que teño, a mirada que teño dos Ancares é interceptada. Eu son un galego do sur, entón, radicalmente distinto, digamos, ou bastante distinto ao do norte, non? Pero é unha mirada interceptada, digamos, matizada por algún pequeno estudio, etcétera, etcétera. Entón, a cuestión que me plantexo é un termo, que insisto, e pretendo que non sexa ofensivo ni moito menos. Reducto etnolóxico. Vamos a ver. Supoño que vostede no seu traballo faría moitos estudios de, o método indirecto utilizaría moitas veces, e sobre todo, pois, o cualitativo, non? Chegou vostede realmente a captar na mocedade, que supoño que todavía persiste nos Ancares, cal é realmente o sentimento que se ten nestes momentos sobre o que se está producindo? É dicir, supoño que faría pois traballos de estudios de vida, de traballos de vida, todo este tipo de cousas que están nos métodos de investigación, no deductivo, etcétera, etcétera, pero supoño que tamén tocaría o tema da xuventude, non? Eu considero modestamente, insisto, partindo da base de que estou alonxado psicolóxica e físicamente do tema, que un termo medio pois é perfectamente válido. É dicir, considerando e aceptando todo o que vostede estableceu como conclusións das negatividades que poida ter a participación, digamos, da administración, eu non son dela, que conste, considero que esa mediación, esa intermediación, etcétera, non é absolutamente baldía. En fin, é un pouco a reflexión que quería chegarlle, por si quere darme algunha contestación. Moitas gracias. Vale.
Sí, eu, de feito, durante a labor de investigación, eu fixen grupos de discusión cos rapaces das escolas que hai en todo o territorio dos Ancares. Eu, bueno, quero matizar, eu cando fixen este estudio, eu estudiei os Ancares da vertente lucense e da vertente leonesa. Eu contemplei un territorio que eu entendía que era continuo no espazo e tamén continuo en termos culturales, é dicir, eu non me limitei exclusivamente á vertente deste lado, porque de feito os Ancares originariamente eran o val dos Ancares. E moita xente dentro do territorio, aunque dende fora os denominemos ancares, eles non se consideran ancareses. E dentro dos propios vales, destes demarcadores históricos, hai unha forte personalidade, incluso dentro das parroquias e dos povos, que establece diferenzas co poblo de enfrente ou co val do lado. Había un dito, por exemplo, en Burbia, que decía os enemigos de Burbia son tres: galego, fornelo e ancarés, porque eran cos que limitaban. Entón, aínda que hoxe Burbia tamén este considerado dentro deste territorio de Ancares, tamén, digamos, dentro do territorio a identidade, a personalidade dos vales é diferente. En toda a mocidade que queda aí, que pouca, apenas chega o 5%, os menores de 16 anos que quedan aí, fixen con eles grupos de discusión e paseilles unha enquisa, para saber se ainda persiste pois unha certa inferioridade coa que sempre se tratou o rural. Sempre o do rural sempre era como paleto, era inculto, era tosco, era bruto. Eu que me criei no rural e que vivín ali todavía sentí moito eso. Entón, quería tamén coñecer a parte da idea que teñen eles do futuro e da realidade que están a vivir no tempo presente, cal era a súa imaxe. E sigue existindo esa percepción de que o rural se ve como algo menor, que non hai a suficiente sensibilización e concienciación con eses territorios. Sigue sabendo o rural desde unha perspectiva medioambiental que hai que protexer, e non se está pensando, como decía Felipe, no pasado mañá. Eu non digo que as administracións sexa negativo, entendo que a labor que fan hai que facela, pero entendo que falta unha labor tamén pola outra parte, de integrar esa parte da participación pública. Enlazando co que decía Felipe, por exemplo, nas normativas medioambientais de protección que hai hoxe sobre os Ancares, os principais fins que pon para que se ten que destinar ese territorio son fins científicos, académicos e turísticos. Que científicos, que académicos e canto turismo vai ir ali para desenvolver ese dinamizar o territorio? Insuficientes, e que chega a ir algún. E canta xente hai no territorio que cumpla un perfil dese tipo para dinamizar ese territorio, para volver a darlle vida ao rural? Prácticamente ningún. Entón, estánse a impoñer uns usos e uns modos desde fora nun territorio que non ten ningunhas características, ninguns perfis profesionais que se adapten a eso. Sí que pode haber algo de turismo, pero se alguén se quere dedicar á gandería, por que non pode? E tamén hai unha percepción en toda a mocidade de que parece que o futuro do medio rural se ten que depositar sobre eles, que son eles a esperanza. Hai moitos rapaces que dicen, eu quero ser ciruxán. Por que se me ten que estar a mí cada vez que se me fala vinculando con este territorio? Por que non se fai, como creo que en Francia tamén se fai, se introduce nas escolas, nos institutos, unha educación sobre o rural, unha visión e un coñecemento máis profundo do rural? Igual que se fale de moitas outras cuestións, pois non sei, de diversidade de familias, pois que se fale tamén da diversidade do rural. E que moitas xentes do medio urbano vexan que aí teñen futuro, e que aí hai unhas potencialidades que tamén se poden desenvolver. Dende dentro saben o que teñen e saben o valor da natureza dos seus espacios naturais. E o que din é que hai moita xente, como recolleu na presentación, vivindo dos Ancares en pisar os Ancares, e eles están ali vendo como esmorece todo. Porque non se están sabendo integrar as políticas administrativas que son necesarias, cos estudios científicos que son necesarios, coa mirada vital. Estás a deixar a marxe. Eles son os que construen ese patrimonio, esa cultura, e en lugar de protexer a esos creadores, estamos simplemente recollendo, a modo de repositorio documental, a cultura que eles crearon e que está pois quedando en nada para un museo de carácter etnográfico ou non sei moi ben por onde camiña. Pero eles sí que teñen ideas, sí que poñen en práctica moitos proxectos de futuro, pero non saen adiante, porque teñen que adaptarse a unha serie de normativas e porque hai unhas particularidades no territorio que tamén é importante ter en conta e que dependen da administración, como a prestación de moitos servizos. Vale, non sei se hai algunha pregunta máis. Si eu solamente, porque levantei a man varias veces, como saiu varias veces a interpelación ao Consello da Cultura Galega para facer unha serie de cousas, quería comentar un aspecto. Logo tiña unha pregunta para Felipe, pero a deixo para final, se dá tempo ben, e se non, nada, damos paso aos demais. A ver, a intención de estas jornadas non teñen como obxectivo sacar unhas conclusións que logo lle pasemos á Dirección Xeral de Patrimonio para propoñer como debemos traballar co monte. Pero sí que teñen un obxectivo que eu creo que é máis amplo,
que traslado para que entendades tamén un pouco cal é o funcionamento da realización deste tipo de xornadas. Simplemente comentar que o ano que ven, como Felipe creo que sabe, vai haber unhas sobre Irlanda aquí organizadas por unha asociación irlandesa, non neste sentido, pero bueno, sí que vamos a ter un intercambio así. Pero con respecto a estas xornadas, nós como sección de Patrimonio e Bens Culturais, o que fixemos hai 2 anos, fixemos un pouco unha serie de cambios, foi identificar aqueles aspectos que consideramos que desde este punto de vista patrimonial interesaban a comunidade galega en xeral. O Consello, como as administracións, como a xente, como os investigadores, etc. E traballamos unha serie, internamente, unha serie de temáticas, entre elas a paisaxe, o tema dos montes e outros moitos, non? Creo que nestes anos, nestes últimos anos, precisamente a proliferación de actividades que estamos facendo están un pouco encamiñadas de xeito, en certo modo, egoísta internamente e coñecer o panorama que existe, escoitarnos e escoitarvos de maneira que teñamos os suficientes argumentos como para pasar a unha segunda fase máis reflexiva. O ano que ven a nosa intención é reducir un pouco o número de xornadas e entrar nesa fase, é dicir, coller todos estes materiais, pois estas 2 xornadas e outras moitas que fixemos, cando analizamos o aspecto do turismo e a súa incidencia no caso de Santiago, o tema dos cascos históricos que estamos desenvolvendo fora de aquí nos encontros e outra serie de cosas nas que agora, de maneira proactiva, e intentar facer informes e outros elementos que pasaremos ás administracións competentes ou a outras entidades por si queren escoitarnos. Un pouco a idea é esa, é dicir, non facemos xornadas porque sí, non facemos xornadas simplemente porque nos juntemos e debatamos sobre certos aspectos, sino que as xornadas están seleccionadas cunha intencionalidade detrás. Un pouco na liña que comentaba Felipe da mesa de traballo que teñen eles na EA, na Asociación Europea de Arqueólogos, que intenta, nese caso, analizar esa temática concreta. O que estamos facendo, o primeiro que intentamos facer foi identificar temas que considerábamos importantes no ámbito do patrimonio en Galicia, debatir sobre eles a través deste tipo de xornadas e de outras actividades que facemos dentro do Consello e a partir de aquí traballaremos por grupos de traballo e posiblemente cun foro de patrimonio que intentaremos poñer en marcha no 2020. Entón, un pouco para que vexades a nosa idea, non? En concreto, esta dos montes comunais ven da man de que tamén estamos detectando que nos últimos anos, en concreto, certas asociacións de montes comunais, asociacións culturais, etc., achéganse ao Consello precisamente para demandar informes, axuda, asesoría en certos aspectos. En concreto, Mariña Patrimonio falou con nos precisamente pola preocupación da incidencia das políticas forestais ou das actividades forestais no ámbito do patrimonio arqueolóxico, pero tamén estamos vendo, aunque se fai en Costa dos Castros, é dicir, a aparición de novas políticas que pretenden utilizar o monte comunal non solamente como medio económico, sino para algo máis. E dentro de eso está a cuestión patrimonial. Entón, o que estamos intentando facer un pouco eso, vale? Non sei se da mellor maneira posible, pero, dende logo, a idea é, por eso, a importancia do debate, a importancia da reflexión, a importancia do que estamos facendo aquí hoxe. Isto simplemente por puntualizar un pouquiño. Antes había outra man pedida ali ao fondo. Non temos moito máis tempo porque creo que son as 2 da tarde. Damos paso a esa persoa, despois a outra man pedida ali e continuamos pola tarde. Hola, bo día. O meu nome é Rita. Quería preguntar, sacar o tema sobre os parques eólicos, que se puxo algunha imaxe antes, sobre o seu impacto ao patrimonio en xeral, tamén á paisaxe, como poder conxugar estos impactos tamén coas cousas positivas que trae. En teoría non son enerxías renovables, pero sobre todo o que importa
no aspecto da mirada vital, que xeran moitos ingresos ás comunidades de montes e que poden ser un revulsivo para poñer en valor o resto do monte ou esa área rural. En concreto, preocúpame un caso que vai a acontecer próximamente, é un proxecto moi avanzado, que é nos montes onde se celebra a Rapa das Bestas de Sabucedo. Vai a facerse un parque eólico, os elementos arqueolóxicos son tidos en conta nos informes, pero a Rapa só se ten en conta no ámbito de que é unha festa de interese turístico internacional, porque as rapas en Galicia non están recoñecidas como patrimonio cultural e isto é un problema a hora da súa protección, sobre todo da conservación das bestas no monte, que traen beneficios ecosistémicos moi importantes. Simplemente era eso. Preguntar a vosa visión de como conxugar estes dous aspectos que me parece bastante complexo. A ver, resposto rapidamente porque o noso instituto ten amplia experiencia de fai moitos anos en evaluación e corrección de impacto arqueolóxico en parte cultural de parques eólicos. Agora fai tempo que non traballamos en eso, pero tamén é certo que agora xa non hai tantas promocións eólicas. Aquí, sendo honesto, teño que decir que gracias á política que ten levado a Dirección de Patrimonio Cultural da Xunta de Galicia, o patrimonio arqueolóxico e o patrimonio sobre, o impacto sobre o patrimonio arqueolóxico dos parques eólicos e o impacto sobre o patrimonio material, construído, arquitectónico, tense sempre considerado e tense sempre solventado dunha forma satisfactoria, totalmente satisfactoria. Queda pendente, evidentemente, o impacto visual dos parques eólicos, que iso é xa fariña de outro costal. É algo innegable, é algo que altera suficientemente entornos que a veces teñen atractivos ou valores moi especiales. Por exemplo, pensemos no entorno do Camiño de Santiago, o último que podes gustar é de ver un horizonte que está marcado por muiños do parque eólico, non? E, sobre todo, é certo que está pendente exemplos como que te comentabas da Rapa das Bestas, pero que isto fai caso ou fai parte dun problema moito maior que temos en Galicia, que ten particularmente a Xunta de Galicia e a Dirección Xeral de Patrimonio, que é a falta dunha política real de patrimonio material, de patrimonio intangible. Unha política que sexa cada quen de identificar que patrimonio intangible e de ser capaz de xestionalo, que é moi difícil porque aí estamos falando non de xestionar obxectos, senón de xestionar o inerte, senón de xestionar vidas. Pero non nos queda outra que facelo, pero é unha asignatura pendente. Na medida que está pendente unha política real de patrimonio inmaterial, non somos quen de respostar a problemas concretos como que ti plantexas respecto a Rapa das Bestas e o Parque de Sabucedo. Isto moi rapidamente, pero habría moito máis que decir, claro. Eu non engadiría máis ao de Felipe, porque penso que é suficiente, pero a miña experiencia en esa casa, que xa de moi longa, con interrupcións, e ora recentemente a presencia mensual no Consello do Camiños, non? E onde os parques salen moito porque a paisaxe camineira levan sempre a un horizonte moito máis longo e sempre aparecen, sobre todo nas zonas de montaña, aparecen esos contradicións, esos conflitos, non? Pero o esforzo que se fai, aún non existindo esa política de patrimonio, sobre o patrimonio inmaterial ou espiritual, como debemos de chamarlle, digo, pois é un pouco complicado tal como é a administración. E digo isto en serio. A figura de patrimonio inmaterial onde realmente se resignifica moi potente na Lei de Patrimonio Cultural, aunque estaba citada así moi preventivamente, pero moi tenue, moi blanda, en esta lei. Esta lei é do 2016, non? Bueno, agora hai o que eu intentaba esforzarme antes, non todo, pero sino tamén no patrimonio espiritual ou inmaterial, sí que agora é un momento de que esas ferramentas que están aí, agora articuladas,
e esas obrigas de tipo de gestión administrativa na conservación e valoración e posta, digamos, en valor, están ahora recoñecidas na lei. Ahora xa toca, e en ese aspecto temos que todas as institucións vinculadas a patrimonio, todas, e todas as entidades locais que están, digamos, que hai moitas e moi vinculadas a estes temas, no, do patrimonio inmaterial, ou en este caso do parque eólico, pois penso que teñen que actuar tamén. E se queren, digamos, camiñar conxuntamente con ICOMOS, pois, oye, tamén hai formas de chegar a ICOMOS, ou formas de chegar a Hispania Nostra, ou ben co Consello de Cultura, pois estupendamente, non? Pero esa madurez e ese, digamos, de existencia de novas ferramentas, evidentemente nos obriga a ser máis responsables, porque ahora xa temos como moi definido todo, máis definido esas cuestións, non? E aquí hai moita xente de asociacións. Tiñamos unha última pregunta ali. Realmente son unha contestación a vostede directamente, polo que dixo sobre o tema das xornadas, non? Sobre a elección de temas nas xornadas. Creo que é evidente que o éxito na decisión que vostedes teñen, o Consello Directivo, digamos, do Consello de Cultura Galega, sobre xornada A, xornada B, pois é precisamente nas intervencións e no número de asistentes. Creo que ese é o mellor barómetro, non? Se é unha capacidade que teñen vostedes que nós non temos capacidade de discutir, ainda que eu personalmente pois discrepe de algunhas das decisións, non? O que sí quería decirlle é que me parecería interesante que o tema das conclusións que eu levo votado de menos moitas veces en foros que se celebraron neste Consello, eu son un habitual asistente eles, precisamente que esas conclusións non se fagan públicas e, sobre todo, que non se debatan, incluso polos propios asistentes. Porque, claro, reducir as conclusións a cousas que se escoiten ou cousas que se poidan poñer precisamente só dos ponentes é reducir en grande parte a capacidade dos asistentes. É dicir, como os asistentes estamos aquí pura e simplemente do ouvintes, cando mellor, con toda modestia, algúns deles, non falo de min, pois poidan ter tanta capacidade ou máis que algúns dos ponentes. Despois quería referirme, lamento que non este Saavedra presente, porque quería dicir yo que eu asistín ás xornadas dos Montes de Mancomún. En aquela época, díxenlle que eu votaba de menos a asistencia de algún representante na mesa, algún ponente que tuvese cualificación xurídica. E a decir isto non estou apostando por ninguén, obviamente non por min. Voto a detectar este mesmo fallo. Considero que o tema xurídico non se trata e hai cousas moi importantes que debían estar sostidas precisamente por criterios xurídicos, por persoas de capacidade. Nada máis, moitas gracias. Sí, é certo. No tema das conclusións, bueno, evidentemente o contar co público e o abrir un espazo de debate que precisamente non só consideramos que é importante, sino que é necesario. É dicir, poden ser importantes as aportacións que se fan dende a mesa, pero, por suposto, son importantes as aportacións que se fan tamén dende os asistentes. A cuestión das conclusións, sí, é unha tarefa pendente. O sea, hai algunhas xornadas, seminarios, etcétera, nas que temos a capacidade de facer conclusións e hai outras nas que resulta máis complexo, precisamente, pois moitas veces pola senda dos participantes, pola falta de tempo ou porque, sinceramente, nos últimos anos, como xa dixen antes, a nosa intención neste momento é escoitar. Intentaremos ahora pasar a esa segunda fase máis reflexiva e máis non concluinte, porque nunca se pode pechar algo sempre, pero a nosa intención é precisamente entrar nesa segunda dinámica e a veces non sempre temos tempo pola cantidade de actividades que estamos neste momento desenvolvendo, particularmente na sección de patrimonio. Pero, desde logo, anotamos como unha, non sei se carencia ou necesidade a de realizar esas conclusiones. En todo caso, creo que hai un aspecto importante do que se fai no Consello da Cultura Galega e é que non solamente se fan as xornadas, sino que todo o material derivado delas súbese á rede. É dicir, é algo que está aí, que se pode comentar e que o Consello está a disposición de toda a cidadanía para facelo, non? Entón, bueno, creo que temos ferramentas para poder debatir e seguir falando. Vamos pechar xa porque son as 2:15, as
ás 4:30 temos a continuidade das xornadas cunha mesa redonda. Grazas e ata despois.